O pasado 23 de marzo disputouse na Coruña a segunda xornada da Liga Galega de Fútbol Gaélico na modalidade 7 contra 7. Os campos da Cidade Deportiva da Torre acolleron os dous partidos correspondentes a esta xornada. Enfrontáronse por unha banda os Fillos de Breogán e os Irmandiños da Estrada, e pola outra os Ártabros de Oleiros e os debutantes Mecos de Ogrove. Xa que logo nesta xornada descansaban os líderes da primeira rolda, os Brairaxas, tamén da Estrada. O primeiro encontro entre os anfitrións Fillos, con camisola branquiazul, e os Irmandiños, de branco con franxa verde e vermella, comezou moi disputado. Mentres os coruñeses tentaban entrar no partido mediante combinacións de xogo a man, os da Estrada acadaban varios tantos de longa distancia a balón parado, mantendo unha curta vantaxe durante case 10 dos primeiros 20 minutos que duraba cada parte. Pouco a pouco os herculinos foron impoñéndose no control do balón no medio campo, o que lles proporcionou moitas máis ocasións de aproximarse en ataque. As distancias acrecentáronse na segunda metade polo baixón físico dos estradenses que botaron en falla a baixa de varios dos seus xogadores mancados. No aspecto individual, cabe subliñar o acerto do dianteiro de Fillos, Martín, que con 2 goles e 4 tantos rematou como máximo anotador, con diferenza, do partido. O resultado final de 22-3 afunde aínda máis aos Irmandiños na táboa clasificatoria mentres o equipo da Coruña acada a súa segunda vitoria consecutiva e se coloca á cabeza da Liga. No segundo partido viviuse a agardada estrea do equipo do Grove, os Mecos, que comezou a súa andaina no fútbol gaélico ofrecendo unha grande resistencia aos Ártabros de Oleiros, de negro. O equipo do Salnés, que conta co patrocinio da axencia de viaxes Viabus Travel, afrontou o seu primeiro partido de xeito decidido e obrigou aos das Mariñas a despregar un xogo forte, con numerosas faltas no medio do campo. O partido foi vibrante con ocasións en ambas porterías, decantándose finalmente a favor dos Ártabros grazas á súa maior efectividade e aos desaxustes defensivos dos Mecos que facilitaron varios contraataques francos dos homes de negro. A postre o resultado final de 18-11 deixou en parte satisfeitos a ambos equipos, aos do Oleiros por acadaren a súa primeira vitoria na Liga e aos do Grove por un máis que digno debut que augura sen dúbida un futuro prometedor dentro deste deporte. A clasificación tras esta segunda xornada deixa aos Fillos en primeira praza con 4 puntos, seguidos de Brairaxas e Ártabros con 2 e Mecos e Irmandiños con 0. Tras esta segunda cita do calendario galego agarda a grande festa do fútbol gaélico no noso país co torneo do Campeonato Ibérico, que se celebrará o sábado 13 de abril nos campos de Acea da Mar, no concello de Culleredo, preto da Coruña, coa competencia dos equipos masculinos e femininos de Valencia, Barcelona e Madrid. 2 semanas despois, o 27 de abril, vaise retomar a Liga Galega de Sevens con 2 partidos apaixonantes, primeiro o Irmandiños Mecos na loita por deixar o faroliño vermello e de seguido o agardado enfrontamento entre os dous grandes favoritos ao título, Brairaxas e Fillos. Agardamos a vosa presenza. De seguro pasaredes un bo rato durante e despois dos partidos.